Un saludo fraternal da dirección da CIGA e de todos os miles de traballadores e traballadoras que estas horas están a manifestarse nas diferentes cidades e comarcas galegas convocados pola nosa central sindical. Dende a CIGA, como ven sendo tradicional, facemos unha vez máis da celebración do 1º de maio unha data reivindicativa en defensa dos nosos dereitos e dos nosos intereses como clase. E se sempre estivo xustificado darlle ese carácter reivindicativo, hoxe está especialmente xustificado debido ao ataque que os nosos dereitos e intereses están a sufrir por parte do capital, da man de políticas antisociais e antiobreiras, promovidas polos gobernos españois, inicialmente do PSOE e nos últimos anos do Partido Popular, baixo a xustificación de ser necesarias para sair da crisis económica. As políticas económicas, sociais, laborais e mesmo en materia de liberdades públicas levadas adiante polos gobernos españois coa colaboración e coa recomendación da Unión Europea e do Fondo Monetario Internacional supuxeron o maior ataque aos nosos dereitos como clase traballadora desde a caída do franquismo e a implantación deste réxime de democracia burguesa. O retroceso legislativo en materia de contratación, de xornada laboral, de despedimentos, de prestacións por desemprego, de pensións, de negociación colectiva e de liberdades públicas, xunto co recorte do gasto público, a privatización de servicios públicos básicos e unha fiscalidade ao servizo das rendas máis altas e das grandes empresas, están a supor un importante retroceso en dereitos e calidade de vida para amplios sectores das clases populares galegas. No caso de Galiza, esta realidade vese agravada pola enorme destrución de emprego fixo e os altos índices de emprego temporal, polos baixos salarios e pensións, pola perda de poboación activa menor de 35 anos, pola emigración masiva de mozos e mozas, polo avellentamento da poboación, pola destrución de emprego e perda de peso do sector industrial no PIB, polo desmantelamento do noso sector primario, polo espolio da nosa enerxía e do noso eforro, e, sobre todo, pola actitude incompetente e cómplice do señor Feixó e da Xunta de Galiza diante desta situación, totalmente vendidos aos intereses das grandes empresas e da oligarquía española. Estamos a falar, pois, de todo un conxunto de políticas ao servizo das élites económicas, perfectamente pensadas e orientadas para fortalecer este modelo de capitalismo neoliberal, incrementar as marxes de beneficios do capital e favorecer a concentración da riqueza e o poder na oligarquía financiera. E todo elo, a base de incrementar as desigualdades sociais, precarizar o mercado laboral e sobreexplotar e debilitar a clase traballadora. En definitiva, afondando nun modelo de sociedade cada vez máis inxusta, antidemocrática e insolidaria. Toda esta problemática sociolaboral e económica foi a que levou a CIGA a iniciar, desde principios do ano 2007, unha campaña informativa de mobilizacións en todas as comarcas de Galiza centrada na recuperación dos dereitos laborais e sociais e contra a precarización do mercado laboral. Unha campaña que lle estamos a dar hoxe continuidade nas reivindicacións deste 1º de maio e que lle iremos continuidade até final de ano convencidos a que estamos a reivindicar e a pôr na rúa as principales reivindicacións que ten nestes momentos a nosa clase, a clase traballadora galega. A oligarquía española, a dereita española, aproveitouse nestes últimos anos da maioría absoluta do Partido Popular no Parlamento Español como na Xunta de Galiza
para impor todo este conxunto de medidas regresivas en materia de dereitos laborais e sociais e de liberdades públicas. Temos que aproveitar o cambio que se deu na composición nas Cortes españolas, na que o Partido Popular xa non ten maioría absoluta, para derrogar e tirar abaixo toda esta legislación regresiva. Pero para iso temos que ter moi presente que cómpre seguir a mobilizarse e presionar os partidos da oposición en dito Parlamento, especialmente aqueles que se din da esquerda e que tantas promesas fixeron durante a campaña electoral e que agora manteñen unha actitude de total pasividade, mesmo facendo campañas propagandísticas e de marketing que poden ser moi efectivas desde o punto de vista electoral, pero desde o punto de vista de solucionar a problemática da clase traballadora non serven absolutamente para nada. Hai que denunciar que a estas alturas da legislación eses partidos da teórica oposición e da esquerda española aínda non promoveron ningún proxecto de lei pa tirar abaixo as contrarreformas do Partido Popular nin pa tirar abaixo a lei Mordaza. Esa pode ser unha política moi útil para eles, pero desde o punto de vista social non serve absolutamente para nada. Desde a CIGA vimos dicindo ao longo desta campaña, e así o mantemos na actualidade, de que existen condicións obxectivas, e iso é responsabilidade das centrais sindicais, existen condicións obxectivas para convocar unha folga xeral. Mantemos esa reivindicación e denunciamos a actitude de entreguismo e de colaboración que siga manter o sindicalismo español representado por Comisións Obreiras e UGT. A pesar do que ten pasado aquí, a pesar dos ataques á clase traballadora, eles siguen confiando na súa política de pacto social e na súa política de colaboración co poder, que para o único que serviu foi para desmobilizar a clase traballadora e para perder dereitos. Nós como CIGA neso non acreditamos e, polo tanto, vamos a seguir a convocar a mobilización á clase traballadora e a seguir a defender a necesidade dunha convocatoria de folga xeral, que temos, ademais, o firme convencemento de que no noso país, aquí en Galiza, sería realmente unha folga xeral realmente exitosa. Se non é en España, outros tendrán a responsabilidade deso e non precisamente nós. Folga xeral! Folga xeral! Folga xeral! Folga xeral! Folga xeral! Compañeros e compañeiras, constatamos, pois, neste 1º de maio, de que a loita de clases está viva, moi viva, de que o capital, como mecanismo de saída da crise sistémica na que está metido, está a promover unhas políticas cada vez máis agresivas e inhumanas contra a clase traballadora e contra aquelas nacións do mundo que por intereses económicos e razóns xeoestratégicas lle interesa o imperialismo. Non duvidando, mesmo en fomentar baixo xustificacións absolutamente falsas e hipócritas, guerras que supoñen centos de miles de mortos e millóns de desprazados, os que despois lle negan os máis elementais dereitos humanos. Manifestamos, pois, neste 1º de maio, a nosa firme solidaridade con todos os traballadores e traballadoras e con todas as nacións do mundo vítimas deste capitalismo depredador e agresor. E reafirmámonos na nosa firme vontade de seguir a loitar pola conquista dunha sociedade galega máis xusta, libre, solidaria e igualitaria nunha patria galega soberana.
Viva o primeiro de maio. Viva. Viva a classe obreira galega. Viva. Viva o internacionalismo proletário. Viva. Viva Galiza Ceibe e socialista. Viva. Viva.